Preto de 5.000 mariscadoras a pé, redeiras, mergulladores e recoletores de alga de Galicia beneficiaránse da ampliación do coeficiente redutor recollida no proxecto de Lei de Pesca Sostible que vén de ser aprobada polo Consello de Ministros. Esta medida reducirá en 4 anos a idade de xubilación destes colectivos que levan anos demandando que se recoñeza a dureza do seu traballo. Así o trasladou o secretario xeral do PSDG na xuntanza mantida esta mañá coa Asociación Mulleres Salgadas e Mariscadoras de Muros Noia. Recolle unha reivindicación histórica das mulleres de Galicia, que é recoñecer a colectivos tan importantes como as mariscadoras a pé ou as redeiras, por exemplo, pois a dureza do seu traballo, que se vai transmitindo de xeración en xeración e que vai a permitir pois, que se equipare o traballo dos homes de outro tipo de marisqueo e que podan, de alguma maneira, reducir o tempo de cotización, que podan xubilarse antes, concretamente 4 anos antes, con un coeficiente reductor que se vai aplicar a estos colectivos e que, de alguma maneira, recolle unha demanda histórica. A conta pendente é aínda incorporar tamén as bateiras, algo que intentará o Partido Socialista na tramitación das emendas, xa que a lei inicia agora o seu debate parlamentario. Queda un colectivo por incorporar que nós, como Partido Socialista de Galicia, vamos a pelexar para que no período de emendas do proxecto de lei sean incorporadas, que é o colectivo de mulleres bateeiras, que deben de estar recoñecidas porque a dureza dese traballo é o mesmo que poda ser evidentemente, por exemplo, dunha redeira, co cal creo que de sentido común, de xustiza, as propias asociacións aquí presentes tamén avalan esta petición, recoñecen esa necesidade e vamos a traballar para que se incorporen tamén ese colectivo a este beneficio que, como digo, fai xustiza. Ademais desta demanda histórica que supón un gran paso cara á igualdade laboral no mar, a nova lei regulará unha utilización máis eficiente das cotas cun sistema máis flexible e abrindo mesmo a posibilidade de retirar cotas a quen non as utilice.